No verán, de 1979 morría un dos referentes da escultura galega, ourensán Antonio Failde, un artista que foi marmolista funerario en CEA, pero que escoitando a música das pedras quixo voar máis alto. Failde segue a ser un exemplo a moitos niveis, porque sendo un home que o tiña prácticamente todo en contra desde a súa infancia e a quen a Guerra Civil pillou no momento no que estaba perfeccionando a súa formación, foi quen de acadar o seu propio espazo na escultura. Podese poñer como exemplo dun home que traballou moito, traballou no seu oficio, empresario marmolista funerario, pero con obreiros, polo tanto, un traballo que lle daba un pouco de respaldo económico para as aventuras escultóricas, pero realmente o esforzo del enorme nuns tempos moi difíciles dos anos 50, en que empeza a expoñer, daban en certo modo de ferrocouselo, daman de risco, daman de prego de Oliver, que o empurra e escribe páxinas primeiras dedicadas a él na prensa local. Pero foi o traballo del, sacándolle tempo ao tempo da súa empresa, e é un traballo notable ata o final dos seus días, no ano 79, no verán do 79. Un paseo pola cidade permítenos descubrir parte do seu legado. Cruceiro, pequeno de continente, pero maravilloso, que está nese xardinciño que hai entre o Museo Arqueolóxico e o edificio da Casa Consistorial, e hai unha xoia pequerrecha de forma que se pasa nunha rúa que non mira normalmente, pero que se inspira nos cruceiros que hai na Trindade, que hai en outras partes de Ourense. Grandes obras, pois, por exemplo, está de Fátima, a Virxe de Fátima, cos tres pastorciños noutra fase, dos anos 50, a imaxe dos salesianos na parte alta da fachada. Ali mesmo, na zona onde están os salesianos, unha obra que estivo en Madrid ata que Gran Alvarado conseguiu mover Roma con Santiago e traela para Ourense, que é aquel mural que está naqueles xardins fronte ao edificio de deportes. Pero para min, de xeito moi especial, os relevos dos maristas, porque aí tuve a fortuna de atopar algún modelo que había no arquivo de León, e a debuxos, e polo tanto poden seguir a forma de traballar del dun xeito preciso, dende o deseño xa elaborado a lápis ata un modelo en xeso, ata chegar a entender pois que ese santo que iba a ser, que ese agora é santo, pero daquela era beato, que non coñecían porque era francés, pois como podía representarse. En un relevo está o beato daquela, e do outro relevo está pois unha tema relixioso na Rúa Bedoya, cando nacía Bedoya daquelas, nos anos 50. Hai máis obras, moitas máis obras, incluso en Ferrol, pero realmente é un artista todavía que por descubrir.